Nunha clara aposta pola transparencia, o Goberno de Outes pon a disposición dos veciños toda a información de interese para a cidadanía, a celebración de plenos e o seu contido, a oferta de postos de traballo ou información sobre a acción de goberno. Todo elo pode consultarse xa na web municipal. Coa finalidade de achegar o Concello aos veciños e facilitar o acceso a toda a información de utilidade para eles, o Goberno de Outes vende ampliar o apartado de transparencia dentro da web municipal. Neste espazo, os cidadáns poden coñecer a acción política e de goberno do Concello. Antes de entrar no goberno tiñamos un compromiso, non? O compromiso era que os niveis de transparencia da acción municipal tiñan que mellorar, tiñan que incrementarse. E nese marco, pois, non sei, o que fixemos foi xa dar os primeiros pasos. E un dos primeiros pasos foi justamente abrir un apartado na página web de transparencia. Había pero digamos que non cumplía as condicións que nós queríamos adecuadas. En ese apartado web de transparencia, o que poden ver os cidadáns pois, é distinta información sobre a actividade municipal, dende os propias actas e os vídeos dos plenos, vale, das sesións plenarias, hasta as actas das xuntas de goberno local, pois, con todos os aspectos e todas as cuestións que se deciden e que se aproban na xunta de goberno local, e hasta un apartado tamén de contratación pública, de oferta pública de emprego, é dicir, todo un abano de información que creemos que redunda en que a nosa institución sexa máis transparente, que os cidadáns teñan tamén un maior nivel de confianza ou poidan ter un maior nivel de confianza sobre a administración pública, non? Que é unha cuestión importante. Neste apartado, a veciñanza poderá ver os vídeos e atas dos plenos municipais, así como atas da Xunta de Goberno local. Do mesmo xeito, este apartado terá información sobre a remuneración recibidas polos membros da corporación polas dedicacións e asistencia a órganos colexiados. Finalmente, inclúese tamén no novo apartado de transparencia da web información sobre contratacións licitadas e realizadas polo Concello, así como a oferta pública de emprego municipal. A idea é achegar o Concello aos veciños. Non, eso é a idea, non? Eu creo que, os cidadáns nos últimos tempos, por boa lógica, non? Despois dos múltiples escándalos que houbo de corrupción, o que queren é transparencia, queren información en todo momento. O noso goberno está comprometido con eso, non? Con darlle información, a información que precisan os cidadáns, e tamén con facer da actuación municipal algo que coñeza todo o mundo, que queira coñecelo. E por iso, repito, pois quen queira pode chegarse á nosa página web e ver dende o que se discute nos plenos, o que se aproba na Xunta de Goberno local ou os postos de traballo que se están ofertando por parte do Concello nestes momentos. Para acceder a este apartado hai que entrar na web do Concello, www.outes.gal, e clicar na pestana de transparencia, onde se poden atopar todos estes apartados.